Ola, benvidos e benvidas a un novo episodio de Pegados Culturais o podcast e hoxe estamos aquí en Santiago de Compostela con Aldán. Ele é instructor de esgrima escénica. Sí. Benvido, Aldán, moitas grazas por estar hoxe con nós aquí no podcast. Nada, grazas a vos polo convite. Nada, bueno, contanos un pouco. Quen é Aldán? De onde sale Aldán Cabaleiro Errante? A que te dedicas? Contanos un pouco. Bueno, pois eu empecé en todo isto e creo que estas bases son importantes. Empecé a través do teatro. Eu desde pequeniño sempre me dediquei a actividade escolar de teatro. De feito, a miña nai lle encanta contar que empecé a facer teatro na guardería. Que é certo, pero non é un dato relevante para nada. E eso sí que é certo que durante toda a miña vida educativa pois estiven indo a actividades escolar de teatro e cando chegou o momento de decidir a que estudos dedicarme, coñecín que existía a Escola Superior de Arte Dramática de Galicia e decidín cursar ali meus estudos. Esta base, xunto co inicio do meu estudo en artes marciales históricas, ao redor do 2016, pois me levou a conxugar o que ven sendo o mundo da esgrima e o mundo do teatro e a establecer uns coñecementos que me levaron a ter unha visión crítica, ¿no? sobre a esgrima escénica que se fai en representacións audiovisuais, tanto teatro como cine, como calquera formato espectacular. Graduome cun traballo fin de estudos precisamente que versa sobre a esgrima escénica, que fago este traballo porque houve unha pandemia. E non podíamos xuntarnos para facer obras. Entonces estaba aí... Dixeches, bueno, vamos ir un pouco máis ao teórico, ¿no? Efectivamente, bueno, eu e todos os meus compañeiros, compañeiras e compañeros, por desgracia, tivemos que irnos ao teórico. Para mí foi unha sorte, teño que dicilo, para mí foi unha sorte porque é o que marca o inicio de 3 anos de investigación que están dando pues, proitos que estou moi contento. Cando comezo a escribir, voto escribindo prácticamente un ano, xenerando material. E chega un momento no que me paro, compilo ese material e digo, aquí hai suficiente como para iniciar unha investigación. E aí se dá o primeiro paso que leva a aparición de Cabaleiro Errante, da miña empresa, que é a constitución do meu patrio. Nese momento, pois, é cando me fago autónomo e cando empeza todo o periplo de Cabaleiro Errante me empezo a dedicar a ser instructor de esgrima histórica e concretamente de esgrima escénica. Onde che ven este interese realmente? Porque é algo que non se coñece demasiado, non diría eu. Non se coñece demasiado e non existía. As artes marciais históricas nacen, non sei o ano exacto, pero poñédevos que nacen alrededor dos 90. O sea, non fai nada. Claro, nacen con internet. Porque hasta a aparición de internet é moi pouco o acceso que hai ás fontes. Quero dicir, nós para desenvolver estas artes marciais nos vamos aos textos escritos dende o século XIII, dende o século XII-XIII hasta aproximadamente o século XIX. Claro, os tratados do século XIX son facilmente recoñecibles, pero os tratados anteriores non. Normalmente están en bibliotecas apartadas da man de Deus e son moi difíciles de atopar. Incluso moitas veces non existe ese tratado como tal, sino que hai que buscalo porque está forrando capas de outros libros. Entonces, coa aparición de internet, as bibliotecas nacionais empezan a compilar todos eses libros e de repente empezamos a ter acceso a eses libros. Pasa outra cousa, coa chegada de internet, as comunidades frikis se poñen en contacto e empezan a ver que o que están facendo eles, que é unha ida de olla, pois hai outro tío en Canadá que está facendo o mismo, hai outro tío en Alemania que está facendo o mismo e ademais ten acceso a un tratado que antes non tiñas e se empeza a crear unha comunidade. En Galicia, a comunidade de EMA xurde en torno ao ano 2005. Claro, estamos no 2023. Isto está nacendo todavía. Todavía estamos construindo as bases do que é o deporte e do que é a arte marcial. Entonces, como atopo eu a Claro, como te EMA? chega a ti? En 2012, aproximadamente, claro, si en 2023 todavía está nacendo, en 2012 isto estaba a acompañales. En 2012 eu de repente estaba nunha feira medieval na Ribada de Bayona e vexo a unhas persoas que se están pues, alegremente zoscando
espadas. E digo eu, mola, eso me gusta. Claro. E anos despois, en 2016, dixen eu, teño que facer algo de deporte, quero... espérate, hai unha sala de esgrima, e me metí. Empezo a descubrir todo o que ven sendo o que hai detrás do manexo da espada, todo o que implica a nivel cultural, económico, lingüístico. Vale, isto é unha cuestión moi importante, que estamos desengranando tratados históricos que están escritos en idiomas que xa non existen, están escritos ou en alemán medieval, ou en italiano medieval, ou en latín alemanizado, vale? O primeiro tratado que temos constancia está escrito en latín alemanizado, e é super curioso porque a través deses libros ves como pensan esas persoas. Falando dun dos tratados, concretamente do 3227A, que é un tratado moi interesante, é un tratado que falo moito porque o coñezo e me parece moi interesante. Neste tratado está escrito en alemán medieval e hai unha cousa que é unha pasada e que dificulta moito o estudo, que os alemáns son capaces dentro da súa construcción semántica de verbalizar sustantivos. Entonces, cousas que nós traducimos como elementos estáticos para eles son elementos en movimento. E eso provoca que logo, cando ti fas a arte marcial, cando ti convirtes en físico, ¿no? O ese coñecemento que estás intentando trasvasar, de repente dices, non me funciona. Por que non me funciona? Porque estás facendo estático algo que debería ser dinámico. Vou poñer un exemplo rápido. En alemán hai 3 termos, neste tratado se manexan 3 termos que son Hängen, Hüten e Leger, que se os traducimos son guardia, guardia e guardia. O que pasa é que Leger é a guardia desde un punto de vista dinámico de recoñezo a guardia no contrario, as Hüten son as guardias, propiamente guardias desde un punto de vista estático de posturas que realizamos, e as Hängen son as guardias desde un punto de vista de eu realizo unha guardia que é segura porque me protexe. Cando eu traballo con actores, cando eu traballo de isto para leválo a unha proposta escénica, eu non podo quedarme solo con como se manexa a espada. Eu teño que quedarme tamén con por qué. Se podes facer moitas accións, por que fas esa en concreto e ningunha das outras moitas que podes facer? Vale, claro, teño que saber eso. Sí, efectivamente, porque ti vas a tomar unha decisión en función de un contexto. Ese contexto, claro, o meu contexto non é o mismo que unha persona do 1500. Entón, teño que poñerme na cabeza dunha persona de 1500 para saber por que esa persona fai. Para estudar esgrima escénica hai que ir máis alá da esgrima. Hai que irse aos porqués de por que suceden as cousas, porque é imprescindible para a persona. Senón non vamos a estar... Bueno, claro, porque non é o mesmo practicar esgrima como tal simplemente por deporte porque che gusta que facer esgrima escénica. Claro. Que pregunta tan complicada, Que pregunta tan complicada. Non é o mesmo. Porque, claro, cando facemos esgrima escénica é o que che estou dicindo, hai máis cousas máis alá da esgrima. Ahora ben, a min hai unha cousa que discuto moito, porque isto é algo que me adoitan decir, que a EMA e a esgrima escénica non é o mismo. Eu normalmente lles digo que que é o mismo. Pues, como pode ser que eles diga que non e que a ti che diga que sí? Bueno, isto é por unha cuestión de intención educativa. Hai un problema moi grande e que a xente pensa que a esgrima escénica é algo completamente diferente da esgrima real. Vale? E a palabra real ten moitos problemas, pero vamos a utilizala agora. A xente pensa que a esgrima escénica non ten nada que ver coa esgrima real. E iso é unha falacia. Porque para poder facer esgrima escénica o primeiro que tens que facer é esgrima. Se non estás facendo esgrima, dificilmente podes facer esgrima escénica. O que vai a pasar se ti faz esgrima escénica sin apoiarte na esgrima é que non vai a encaixar o que estás facendo de esgrima escénica co que queres facer a nivel artístico. Partes do que é a esgrima, pero despois en que cambia, ¿no? A hora de leválo a escena. O primeiro, por suposto, na esgrima histórica utilizas proteccións modernas, que o que permiten que podes golpear a outra persona e esa persona non vai a terminar nos pés. Pero digamos que esas proteccións, cando faz esgrima escénica, non existen.
normalmente, a non ser que queras facer unha escena de eso, pero en xeral vamos a decir que non existen esas proteccións. Entonces, ti non podes impactarlle coa espada ao teu compañeiro. Para eso hai unha serie de elementos de seguridade que se articulan aí. O primeiro deses elementos de seguridade, e por eso digo que están relacionados, que unha parte da outra, é saber facer esgrima. Se ti non sabes facer esgrima, estás poñéndote en risco a ti e o teu compañeiro. Deixando eso de lado, claro, os momentos de impacto, os momentos de tocado, os momentos de ferida, van a facerse de maneira que esa ferida non se realice. De maneira que a ferida semelle desde un punto de vista de público que se realiza sin que esta ferida se chegue a realizar nunca, ¿no? Esa para min sería a gran diferencia que hai entre esgrima escénica e a arte marcial. Tamén está todo moito máis pensado, non? Quero dicir, a mellor faz un movimento, cortas, faz outro, cortas, sí. non? Eu cando falamos de esgrima escénica e cando falamos de combate escénico, eu normalmente o que lle digo a xente é que non pense no cine, sino que pense no teatro. Porque o cine é un medio que nos permite facer moitos xogos visuales, non? Por exemplo, cortar unha escena e seguir no outro momento, etc. En teatro non. En teatro ti tes que facelo ben desde o principio hasta o final e ten que ir todo de corrido. Agora ben, tes toda a razón do mundo no que estás dicindo. Cando faz esgrima escénica tes unha coreografía. Traballas en base a uns movimentos predefinidos que deberías ter ensaiado moito. Eso é outro dos elementos de seguridade que utilizamos en esgrima escénica. Primeiro, que sabes o que vai a suceder. Segundo, que tes que telo ensaiado hasta saciedade. Tamén utilizades armas, bueno, que sexan o máis parecidas á realidade posibles, non? Sí. E aquí é outro elemento no que me reforzo para decir que esgrima histórica e esgrima escénica son o mismo. Coas espadas hai unha cuestión que hai que ter en conta, que é o punto de balance e o punto de equilibrio. Eu teño unha espada que pesa 1,420 kg e outra que pesa 1,600 kg. Cando lles dou a xente me dice que a de 1,420 kg lles pesa máis. E iso o fago moitas veces para que a xente comprenda que o peso da espada é relativo porque depende como este equilibrada esa espada. E esa espada ten que ter un peso concreto e un punto de equilibrio concreto para poder manexarse ben. Si eu collo unha espada igual que a de 1,600 kg, pero pesando solo 900 gramos, esa espada vai ter un problema seguramente. Si morfolóxicamente, se a nivel de forma son iguales, pero en peso varían tanto, esa espada vai ter un problema seguramente. E vai a impedirme a min manexar a espada con seguridade. Porque isto do punto de equilibrio, o sea, que teredes na cabeza nalgúna película que collen as espadas, poñen o dedo e as deixan perfectamente equilibradas encima do dedo. Vale, isto é real. O sea, ti unha espada ten unha cousa que se chama punto de equilibrio, que efectivamente é este punto. É un punto onde ti pousas a espada encima do dedo e a espada queda en equilibrio perfecto. Nas espadas longas, habitualmente, o punto de equilibrio adoita estar a 4 dedos por encima da cruz. Ti colles a cruz da espada, pos os 4 dedos, fas así e a espada, en principio, se queda en equilibrio. Iso que repercusión ten a hora de leválo a escena? E pode ser que se me escape a espada das mans, non faga o movimento pola dirección que debería estar facendo o movimento, faga o movimento demasiado rápido, faga o movimento demasiado lento. Todas esas cuestións van a poñer en perigo a miña seguridade e a túa seguridade. E a seguridade da xente que nos roda. Claro. Ti que trouxeche, no, unha espada, ti, por si queres... bueno, a xente que nos está escoitando agora mismo non vai a ver, pero bueno, Aldán trouxenos aquí unha espada. Bueno, non sei como se ve en cámara. Bueno, non sei se verá entera. Así. Oye, pesa, Sí, pesa 1,600 kg. Pesa 1,600 kg. Para os que nos estedes oindo, pois isto é unha espada que mide sobre... Bueno, para os que nos estedes oindo e os que estedes vendo que a espada non cabe en cámara. Esta espada mide aproximadamente 1,25 m. As espadas da época medían pois entre 1,25 m e 1,20 m, oscilaban. E pesa pois ao redor de 1,600 kg. E as espadas da época poderían chegar a pesar de 1,3 kg a 1,8 kg.
vale? De que época estamos falando? Vale, esta espada en concreto é unha espada longa, unha espada longa tipo non me sale o concepto en alemán, perdón. A día de hoxe isto se chama blunt. É unha espada que pretende ter filos, pretende emular ter filos, non ten filos, vale? O sea, non me corto. Non ten filos nin ten punta. E esta espada é de aproximadamente entre o século XIII e o século XV. En realidade, as espadas existían máis nun contexto civil, vamos a entrecomillar o contexto civil, de duelo. Era máis unha ferramenta de prestixio e para desenvolverse na vida civil que unha ferramenta de uso militar como tal. Aínda que sí que se usaba en contextos militares, sempre como arma secundaria. Claro, a día de hoxe usamos en esgrima deportiva as espadas do século XIX, do século XVIII. No século XIX e no século XVIII usarían, voume aventurar, non teño ninguna fonte que diga isto, pero imaginemos que usarían as do século, as espadas que se usaban en guerra no século XVII, no século XVI, e no século XVI usarían en deportiva as espadas que se usaban na guerra no século XIII e no século XIV. O sea, basicamente, todo o que xa non estamos usando de maneira militar pasa a un aspecto lúdico-deportivo. A raíz das túas investigacións é que sale bases teóricas de arte nova de facer esgrima. Para a xente que non nos está vendo, vamos a contar antes un pouco que, no, bases teóricas da arte a arte nova de facer esgrima, este libro que temos aquí, que é un libriño que é o resultado das túas investigacións e que ademais está o sea, podese mergar. Sí, este libro podese conseguir. De momento podese conseguir poñéndose en contacto conmigo exclusivamente, claro. Pero sí, durante os 3 anos que empecé a escribir sobre esgrima escénica foronse formulando estas bases. Eu empecé a casa polo tellado e empecé dándome conta de que as cousas non funcionaban e intentando solucionar esas cousas. E intentando solucionalas fun atopando cales eran as preguntas primordiais, cales eran eses elementos que facían necesaria esta investigación. Chegou un momento, as investigacións son infinitas, é imposible poñerlle cercos e decir, vale, hasta aquí está a investigación, pero hai 2 meses estaba retocando as bases teóricas da miña investigación para publicalas como un artigo e de repente dixen, no, que isto xa está. Non hai que darlle máis voltas. Quero dicir, os preceptos de donde parte a investigación están diseñados, están acotados. E se me ocurriu, pois, diseñar unha revistiña, un libro pequeno, para ter un documento que entregar cando fose a facer, pois, charlas, exhibicións, cursos. E de aí naceu este libriño, de aí naceu de que naceron as bases teóricas da arte nova de facer esgrima, e desta maneira chegaron a un estado físico. Claro. Entón, que se pode atopar aquí pois o lector ou a lectora que queira pois que quere investigar ou saber un pouco máis da esgrima? Porque este libro entendo que é para todo o mundo, ¿no? O sea, isto pode entendelo todo o mundo. Este libro está diseñado para que tanto personas que saben de esgrima aprendan o que é a parte escénica da mesma, ou empecen a ver cales son as problemáticas que ten a día de hoxe a esgrima escénica, que a xente que sabe de teatro empeza a ver a necesidade de estudar esgrima histórica para desenvolver a parte escénica, e que a xente que non teña nin idea nin de teatro diga, oh, que interesante estas movidas que me están contando. Así, nada, xa un pouco para rematar, pois gustaríame que lles dixeras, pois, a xente que nos está escoitando un consello que teñas ti, un consello para a vida, un consello en xeral. Enlazando co primeiro que estábamos falando, cando me preguntaches que fora aquelo que máis me chamara a atención da esgrima, eu creo que o mellor consello que lle podo dar a todo o mundo é que cando reciba unha información, sexa do tipo que sexa, antes de emitir unha resposta, se plantexe que le contestou esa información. É moi interesante, cando te paras a pensar, por exemplo, imagínate, estás falando co pai, con tu nai, con teu fillo, con teu filla, e che responde mal. Pois nada, con isto rematamos. Moitísimas gracias, Aldán, por estar con nos aquí. Esperamos, bueno, ver ese libriño publicado de aquí aos poucos.
E nada, nos despedímonos aquí. Moitísimas gracias por escoitarnos e vémonos noutro episodio.